Director xeral, eu non vou perder moito tempo en algunhas cousas das que dixo vostede, porque vostede ven do mundo directo, eu tamén. Entón, parva non son. E ata agora non perdamos máis tempo entre o que é a titularidade pública e que despois se aplique estricto senso o dereito privado. Por tanto, se privatiza. Se vostede quere chamarlle externalización, xestión indirecta, nominalismos aparte, privado, literalmente privado. E así están, por certos, traballadores que prestan ese servicio con situacións infames, que lle debería dar vergoña a vostede como presidente, como director xeral, telos nesas condicións. Pero ese outro debate, non perdo tempo. Mire, respecto das competencias da Xunta de Galicia, non nos vamos facer trampas, porque aquí, nesta mesma comisión, discutimos todos os anos o orzamento de emerxencias. Por certo, este ano, a vostede colleulle cope cambiado, porque estaba cesando o señor Villanueva, pero efectivamente o señor Rueda presumindo de que o único incremento que se produce na Xunta de nos orzamentos vai na materia de emerxencias. Non teño tempo para explicarlo, pero eso é titularidade da Xunta de Galicia, con toda a barbarie e todas as cousas que están facendo tamén respecto das recentes publicacións na Xega, que eu efectivamente, como dixo, sigo esta temática diariamente. Por tanto, bromas, ninguna. E o que teñen é un problema gravísimo. Vostede estará de acordo comigo, é que nos céntimos de euro, aínda que haxa un céntimo de euro no Consorcio Provincial da Coruña, que hai máis que un céntimo de euro, como vemos, por unha licitación de máis de 55 millóns de euros, con unha parte sustancial do que representa vostede, estamos a falar de responsabilidade pública que vostedes teñen, e vostede particularmente, porque ademais o preside. Mire, señor director xeral, as preguntas son claras, teñen un problema. Eu leín os recursos de todas as partes, leínos, e teño aquí a resolución, e o problema que teñen é que anulalles os pliegos de licitación e o anuncio. Eu sei o que supón eso. Volven a empezar, non teñen marco legal, señor director xeral, e ademais enmendalles todo o que acaban de facer. É durísimo que nunha resolución, xa sei que non é un tribunal, non se preocupe, xa resolverán os tribunais, que non nos fagamos trampas aquí, pero claro, é que o que nos está dicindo é que pouco menos que isto se fixo, leín antes literalmente o que di na parte non resolutiva resolución, señor director xeral, é gravísimo, xa se están emendando a plana, e están dicindo soamente podería presentarse a actual concesionaria do servicio polo volumen inxente. Bueno, supoño que este tribunal, que hoxe, por certo, por fin conseguimos nunha emenda do Partido Popular que vayamos a ter un tribunal propio en Galicia, supoño que non están unha pandilla de tarados nel, señor director xeral, e resolverán conforme a dereito, nos gustará máis ou menos, pero o que está dicindo é moi duro. E a pregunta é, agora mesmo non temos pliego de licitación, señor director xeral, que van facer? Prego yo que vaya a rematar. Xa remato, que van facer? E en segundo lugar, señor director xeral, que vostede diga aquí que non coñece que o irmá do señor Barca está enchufado e que é unha acción de nepotismo que nos está obrigando a ir aos tribunais, e vostede será responsable político do mesmo. Non faga bromas, porque é coñecido, e se non o coñece é que ten un problema maior. Claro, por acción ou por omisión. É un caso claro de nepotismo. De nepotismo. E a mí me gustaría coñecer, xa que agora vostede xa sabe por min que está enchufado o irmá. Xa o sabe. Investigue, se non o sabía. E tomen accións. Porque, insisto, isto pode acabar nos tribunais. E vostede verás implicado por esta decisión. Por tanto, as preguntas agora claras son: que van facer? Porque teñen que empezar de novo co pliego de licitación, e que van facer co enchufe do irmá deste señor. Me parece que é máis que evidente, non nos fagamos trampas, porque vostede máis eu sabemos do que estamos a falar, con matices de naturaleza do tribunal de contratos. Digo yo con todo o respeto, que non nos fagamos trampas, que eu non son soldadora, veño do mundo do dereito, e se fora soldadora, estupendo, que teria obriga de estudiar igual que si eso. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias.